Ola, benvidos á segunda edición de Infórmate. No programa de hoxe veremos unha mostra da ampla oferta educativa de formación profesional que se imparte nos diferentes institutos e escolas de Lugo. Case unha decena de propostas vinculadas con variadas e interesantes áreas profesionais. Comezamos co sumario. O desenvolvemento de aplicacións para móviles é unha das saídas deste ciclo superior que se pode estudar no IES Muralla Romana. Os ciclos de carpintería e moble do Politécnico tentan atraer alumnado para abastecer de profesionais un sector con moita demanda. Outra das opcións que ofrece o Politécnico é o ciclo de educación infantil, no que o alumnado aprende a estimular os sentidos dos máis pequenos. Paciencia, creatividade e minuciosidade son cualidades necesarias para cursar o ciclo de gravado que se imparte na Escola de Arte Ramón Falcón. Os futuros mecánicos, utilitarios, vehículos industriais e incluso coches de competición enchen as aulas e talleres do Instituto As Mercedes. No IES de Terrachá, en Castro Riberas de Lea, pódese cursar un grau básico destinado a formar profesionais para traballar en explotacións agrícolas e gandeiras. O próximo mes de xullo sairá do IES San Xillao a segunda promoción de especialistas na elaboración de produtos de panadería e repostaría. O ciclo de acondicionamento físico ofrece moitas saídas a un mercado laboral que busca profesionais preparados para axudar as persoas a exercitar o seu corpo. A imparable evolución das novas tecnoloxías fai que os ciclos formativos vinculados coas TICs sexan moi atractivos para os estudantes que buscan un futuro profesional. Un exemplo é o ciclo de desenvolvemento de aplicacións multiplataforma, que ten diferentes especializacións de recente aplicación que se pode estudar no IES Muralla Romana. Este ciclo dá a posibilidade ao alumnado de formarse no desenvolvemento e mantemento de aplicacións de todo tipo, dende uso empresarial ata o recreativo. A programación é o eixo principal destes estudos nos que os estudantes, con ou sen nocións básicas de informática, poden sair adiante cun pouco de lógica e paixón. Hace falta tener cierta capacidad lógica, sí que es muy importante. Hace falta capacidad de autoformación también, porque pensar que este es un mundo muy cambiante. Quiero decir que aquí en el centro ahora mismo estamos trabajando con los lenguajes que más demandan las empresas. El primer año en programación trabajamos con Java y es, digamos, el primer lenguaje de programación que aprendemos como tal. Luego en segundo sí que utilizamos ya otro tipo de lenguajes. Moitos dos alumnos que se matriculan son conscientes de que a inserción laboral deste ciclo é excelente. Bastantes salidas y se puede trabajar en muchas cosas y hay bastante negocio y ahí fuera para poder sacarle el provecho a todo lo que estamos dando en este curso. De feito, 8 de cada 10 estudantes consiguen un contrato fixo na empresa na que realizan as súas prácticas. Noutros casos, se están matriculados na formación dual, continúan os seus estudos dentro da propia empresa. El currículum lo dividimos en competencias para impartir aquí en el centro educativo y por otra parte para impartir en la empresa a la que cada alumno o alumna acudirá. Entonces es una hora menos de clase a la semana, pero después, el 1 de mayo, se van para la empresa y continúan formándose. Es decir, no son prácticas de trabajar exclusivamente, que bueno, realmente eso es lo que van a hacer, pero también recibirán formación con respecto a pues, esos puntos del currículum que no trabajamos aquí. Ao rematar o curso, buscar traballo non será a única opción para o alumnado deste ciclo. Tamén poderán facer un curso de especialización que complementará os seus estudos. De que trata? Imos preguntar. Principalmente, sendo da familia de informática, trátase de que aprendan a programar en entornos de videoxogos e que poden ter ou non realidade virtual tamén. A alta tasa de contratación destes titulados repercute no número de alumnos que optan por matricularse para seguir co desenvolvemento de videoxogos en 3D e realidade aumentada. Que traballamos con gafas de realidade virtual, aquí as temos, e bueno, aí o que vemos é como aplicar todo o que vemos de técnicas de videoxogos, de programación de videoxogos en outros módulos, aplicámoslos aquí a este tipo especial de programación que é para traballar con estes mundos virtuais. Grazas a todos estes rapaces e rapazas, contamos coas aplicacións que fan a nosa vida moito máis sinxela. Mentres que moitos rapaces e rapazas queren dedicarse a profesións de carácter tecnolóxico, como acabamos de ver, os oficios tradicionais están perdendo adeptos.
Porén, hai cada vez máis demanda de profesionais no sector da madeira, polo que os ciclos de carpintería e moble son unha excelente opción para unha inserción laboral case segura. No ciclo básico, o alumnado fórmase tanto dende o punto de vista teórico como práctico no tratamento e uso da madeira. Ademais, nesas clases do segundo ano tamén desenvolven tarefas de tapizado e acabado. Empezan tapizando cousas moi sinxelas, non chegamos a moito porque, tendo en conta que son de segundo, non van ás prácticas máis ou menos en abril ou por aí. Entón, en 2 trimestres, a tapicería é un mundo, entonces inicianse na tapicería. Para desenvolver as súas capacidades, os estudantes traballan libremente contando coa axuda e a supervisión do profesorado. Entre esas capacidades, hai algunhas que non teñen que ver co emprego da madeira e as ferramentas. Teñen que tomar nota de todo o que van facendo, o tempo que lles leva, porque despois temos un módulo que é presupuestos. Entonces, tendo en cuenta o tempo que lles leva facer as cousas, teñen que calcular o que lles costaría poñer á venta o artículo que fan. Ao rematar o ciclo básico, o alumnado poderá completar a súa formación neste mesmo centro, cursando a FP de grado medio de Carpintaría e Moble. Neste curso, os estudantes comezan a traballar con maquinaria de todo tipo, que lles permite elaborar cortes ultraprecisos, debuxos perfectos na madeira e outras funcións que utilizan para a elaboración dos seus proxectos. Nas clases de solucións constructivas e documentación técnica estamos todo o rato elaborando proxectos de muebles para saber fabricar desde o principio ao final, para ter todo previsto. Cando son as asignaturas de taller, están traballando e facendo moitos casos cousas que se diseñan en aula ou traballos que corresponden á materia. Entón, é un ciclo moi práctico. Ademais, ao tratarse dun FP dual, na segunda metade do curso, tanto en primeiro como en segundo, os alumnos teñen prácticas en empresas que lles permiten experimentar de primeira man como é o traballo real no sector. É como un traballo normal. Ti vas, sí que é verdade que hai cousas que non che deixan facer porque son moi complicadas, pero é como un traballo normal. Unha vez rematado o ciclo, o acceso ao mercado laboral soe ser a primeira elección dos titulados, que saen moi preparados, pero hai outras saídas, como especializacións na materia ou acceso a grados superiores de calquera tipo. É un traballo que se está perdendo e que vas salir con un traballo, que vas ter unha pila de traballo e vas. Se eres bon, vas te defender ben neste sector. Ambos ciclos son unha lección axitada para acceder a un sector que cada vez ten máis demanda de profesionais cualificados. Non nos movemos do Politécnico porque este centro ofrece ciclos de FP de 7 familias profesionais diferentes, entre elas a de Servicios Socioculturais e a Comunidade. Neste ciclo fórmanse os futuros educadores infantís, que ten como reto intentar fomentar as habilidades creativas do alumnado nun entorno cada vez máis dominado pola intelixencia artificial. No Politécnico de Lugo ofrécese o ciclo de Educación Infantil, no que se aprende a atender á infancia preparando aos estudantes para comprender a psicoloxía dos máis pequenos da casa. La que más me gusta es socioafectivo porque es en la que más nos enseñan cómo comprender la mente de los niños y cómo poder ayudarlos cuando están pasando por un conflicto cognitivo y saber cómo ayudarles a gestionar sus emociones. Lo más interesante me parece un poco haber podido estudiar la evolución de los niños mucho más a fondo y desde diferentes puntos de vista. O ensino ten cada vez máis forza a hora de escoller o futuro oficio de moitos mozos, dándolle recoñecemento ás figuras que preparan aos infantes a hora de enfrentarse ao mundo. Un mundo que cada vez está máis sometido ao uso temperán das tecnoloxías e teme pola desaparición da habilidade creativa. En todas as prácticas que realizan, poñen especial atención na expresión corporal e no manexo de materiais conectados ca natureza. Deste xeito, os que serán os profesores do futuro buscan estimular os sentidos dos nenos e facerlles xogar coa creatividade. En este caso, la educadora o el educador lo que es como un guía, que lo que hace es poner los materiales, como en esta práctica que hicimos, a disposición de los niños y de las niñas para que trabajen con la experimentación, la manipulación de los distintos elementos que están muy pensados digamos, para establecer conexiones. O alumnado deste ciclo chega a un mundo laboral moi preparado en psicoloxía, didáctica, evolución do xogo infantil, actitudes artísticas e con moitas habilidades en dinámicas de aula. Esta formación profesional te lleva a un trabajo que te va a poner al otro lado de donde tú estabas. O sea, siempre fuiste alumno y ahora vas a estar
formando parte de la sociedad que educa. Pasas a formar parte de las familias, eres un compañero, un colaborador de las familias y eres un colaborador de otros profesionales que están generando ya educación. Yo creo que la cualidad que más se me motivó probablemente sería la de resolución de conflictos, porque hay muchas veces que ya con niños pequeños, cuando sucede algo, muchas veces me bloquearía y no sabía exactamente cómo reaccionar en el momento, y yo creo que gracias al ciclo estoy un poco como aprendiendo a gestionar mejor los conflictos que ellos tienen. Neste centro tamén podemos estudar o ciclo de integración social, que pertence á mesma familia profesional de servicios socioculturais á comunidade. Cunha oferta formativa de 4 ciclos e 2 graos, a Escola de Artes Ramón Falcón é un referente no ámbito dos estudos artísticos. Hoxe achegámonos á aula de gravado, onde atopamos unha mestura moi interesante de alumnado, aínda que todos coinciden en algo, a creatividade e a paciencia. Cada vez son máis os creadores interesados en expresarse mediante o gravado e os sistemas de estampación. Por iso, este ciclo atrae a moitos estudantes de perfis variados. Este curso predominan alumnos de en torno a unos 18, 20 años. Muchas de las alumnas cursaron el año pasado el ciclo medio de serigrafía y hay una alumna, por ejemplo, menor de edad y 2 personas que están jubiladas. Independentemente da súa idade ou dos seus intereses, o alumnado de gravado, ademais de ser creativo e minucioso, debe cumplir un requisito para enfrontarse a un ciclo tan artesano e manual. El alumno tiene que ser una persona muy paciente porque hay técnicas complicadas y requieren delicadeza, paciencia y mano y ojo que estén muy unidos. O ciclo consta de 2 anos de estudo con enfoque moi práctico nos que o alumnado se mergulla na disciplina do gravado aprendendo as diferentes técnicas. Un ciclo muy práctico, se pasan muchísimas horas en el taller, haciendo en primero muchísimas técnicas con Elena, luego pasan a segundo con Faina y también profundizan aún más en las técnicas que estuvieron trabajando en primero. No sé, creo que le sacan mucho partido. Algo que o diferencia de outros ciclos é que é o único que traballa a litografía e ofrece a posibilidade de poñer en práctica os coñecementos impartidos na clase. Un curso no que o alumnado explota o seu potencial a través das técnicas artísticas nun ambiente que fomenta a inspiración e a creación. O centro conta con amplios obradoiros e numerosos aparellos con motores e planchas para o desenvolvemento das prácticas de serigrafía e gravado. De feito, esas excelentes instalacións, así como un equipo docente moi involucrado, son parte del segredo do éxito destes estudos. Son enseñanzas muy personalizadas, estás mucho con el alumno y encima, y lo que me gusta es eso, el tú a tú, ir explicándoles. Yo creo que los profesores que hay lo ponen bastante sencillo y se esfuerzan en explicártelo y si no lo entiendes no tienen problema en repetirlo. Aínda que esta constante supervisión docente non impide ao alumnado ter autonomía creativa. Lo más importante en el ciclo es experimentar y crear tu propio mundo, ¿no? Y tu estilo propio. Me gusta mucho que mezclen el diseño propio con la asignatura de taller y de esta asignatura, que nos dejen realizar nuestros propios diseños y eso es lo que más me interesa. En canto ao futuro destes estudantes, as saídas laborais son diversas, máis aló de montar os seus propios obradoiros. Catalogar estampas y también pueden trabajar en sectores del textil. Podemos hacer estampaciones en camisetas y también pueden hacer libros de artista que son ediciones más cortas y muy valoradas en el arte. Ademais, o ciclo capacita o alumnado para realizar funcións de asesoramento e peritaxe para galerías de arte e museos. Despois de facer un percorrido por diversas opcións formativas tan diferentes, de áreas tan diferentes como a tecnolóxica ou a artística, despois da publicidade pasaremos polo taller, o forno ou o invernadoiro para chegar ás pistas deportivas. En concreto, as do Colexio de San Lorenzo, no Seminario Menor, e o seu centro asociado, o Forus, onde se preparan para o seu futuro laboral os alumnos de acondicionamento físico. Un ciclo da familia de actividades físicas e deportivas que ten como obxectivo formar adestradores que axuden a mellorar a calidade de vida e a saúde dos usuarios de ximnasios e outras instalacións deportivas.
O 10 de setembro de 2003, ás 8h52, Luís tomaba o primeiro café do día no seu bar favorito, cando un titular chamou a súa atención. Acabábase de inaugurar a única escola de imaxe e son da provincia de Lugo. No mesmo instante, na biblioteca pública, Luís colocaba na estantería dos DVDs a última película de éxito que acababa de chegar ás súas mans. Ao mesmo tempo, Hugo, un dos profesores máis veteranos da TIC, alumiñaba cada detalle para recibir a primeira xeración de alumnos da escola. Nese preciso momento, na outra punta de Lugo, a miña nai rompía augas. E casi eran as 9 cando nacín eu, Uxía. Dende ben pequena son unha gran apaixonada da tele e do cinema e sempre souben que aquelo que vía na pantalla era o que quería facer. E despois de 18 anos, aquí estou, na escola que tamén cumpre a maioría de idade e que todos coñecen como a TIC, pero que agora oficialmente chámase Centro de Formación de Audiovisuais de Lugo. Nos 2 anos que pasamos aquí, descubrimos como é a televisión por dentro practicando en cada posto de traballo, dende a realización Boas tardes a todos. Benvidos a Mosqueira, ata a grabación. que chega cada vez a máis adeptos en toda a provincia. Tamén a radio permítenos transportarnos a lugares inimaginables. Proporcionaríalles o raio. Traballamos as ideas en equipo. O mellor é que a escena comece con Albertincho, se volvías... Non ia ter piedade contigo. Corten! Transformamos as palabras en secuencias de cinema, apreciando a importancia de cada un dos planos. Ademais, aquí aprendemos a amar a producción. Témolo, hai dron para o plano final. E a valorar que cada pequeno detalle é importante. Con cada espectáculo que realizamos, descubrimos todas as engranaxes necesarias para que o público goce, vibre. Así que se pensas que este pode ser o teu futuro, a que estás esperando? Ponte en acción. Esta é a túa escola. Agardámoste. Seguimos en Infórmate, falando do Centro Integrado de Formación Profesional de Lugo, As Mercedes, que é un referente nos estudos relacionados co sector da automoción, contando con interesantes programas formativos de mecánica e carrozaría. Pero ademais, o ano pasado este centro estreou un ciclo pioneiro en España, o de mecánica de competición, que foi a través dun acordo entre a Federación Galega de Automobilismo e a Xunta de Galicia. A pesar da corta traxectoria deste ciclo, tanto profesores como alumnos xa poden presumir de que un coche preparado e revisado nas clases do curso pasado acadou o segundo posto do Campeonato de España de montaña. Se desmontó toda la mecánica del coche, se desmontaron trapecios, se les desmontaron lo que son el fondo plano, se reparó todo el fondo plano del coche, se le puso un equipo de extinción nuevo, le hicimos una adaptación de levas en el volante, se hizo un asiento individual a medida para el piloto. Toda esta información é a que o alumnado de segundo compartiu cos recén chegados para que poidan participar neste proxecto con total garantía de éxito. Pois hoxe xuntámonos cos de primeiro ano para compartir as nosas experiencias no mundo da competición, informámolos sobre o que fixéramos no coche, xa que eles veñen novos aquí e teñen que saber como funciona o ciclo. Ademais de traballar neste coche de competición, a formación destes alumnos implica outro tipo de prácticas que se prolongan ao longo dos 2 anos. En primeiro trouxeronos un 206, ao cal sacamos toda a mecánica e o deixamos en carrocería en chasis. O que temos pensado facer é montar barras de antivuelco, porque vai para rally, facer extinción cortacorrientes, cambiar de motor, poñer un pouco máis grande, preparalo para correr. Os estudantes desta formación dual tamén entran en contacto co mundo da competición, colaborando nas verificacións de seguridade e na asistencia aos coches que participan no Rally San Froilán. No ámbito educativo, destacamos a oferta formativa del Centro Las Mercedes, que imparte os ciclos de carrocería e electromecánica, un programa diseñado para formar aos futuros profesionais na reparación e mantemento de vehículos, con enfoque práctico e orientado ás demandas do sector automotriz.
No ciclo de electromecánica de automóviles, o alumnado fórmase no mantemento e montaxe dos sistemas mecánicos, eléctricos, hidráulicos e neumáticos de todo tipo de vehículos, habilidades que desenvolven nun aprendizaxe eminentemente práctico nos talleres do centro. Estamos usando o osciloscopio e máquina de diagnosis para saber se chega corriente aos inyectores. Estamos realizando un alineado dun vehículo que sirve para que non se desgasten irregularmente as rodas. Estamos trabajando con el osciloscopio, que es un instrumento que nos sirve para ver ondas, todo tipo de señales de actuadores, sensores. Nun sector en constante evolución, é fundamental que os materiais cos que traballan no centro estean actualizados. Trabajamos de tecnologías más antiguas para explicar las bases de tecnologías más modernas, llegando a trabajar con coches como este que son de estos últimos años y con las tecnologías más recientes en el mercado. A inserción laboral neste sector sitúase en torno ao 70%, pero unha vez rematados os estudos, é fundamental que estes profesionais sigan formándose. Nosotros aquí lo que les tenemos que dar una base formativa en que puedan realizar los trabajos con seguridad. Vale, pero después tienen que seguir ellos durante toda su vida formándose, reciclándose y haciendo formación. Aún así, que pasen por aquí es básico para poder aprender, coger esa capacidad de autoformarse. Non cabe dúbida que as Mercedes se consolida ano tras ano como unha referencia na formación no ámbito da automoción, preparando os estudiantes para afrontar con éxito os desafíos do sector, desde o taller hasta a pista de competición. Nunha provincia como a de Lugo, moi ligada ao sector primario, a oferta formativa non podían esquecerse de estudos vinculados á agricultura e a gandaría. Co obxectivo de prover de traballadores cualificados a un rural cada vez máis abandonado, o IES da Terra Chá de Castro Riberas de Lea ofrece, entre outros, o grao básico de actividades agropecuarias. Dentro da familia profesional agraria, este ciclo é un dos que prepara o alumnado para a realización de operacións básicas e auxiliares nos ámbitos tanto da agricultura como da gandería. Este grado é diferente porque digamos que é o primeiro eslabón dentro da formación profesional. Aquí chega alumnado que ou ben non está a gusto na ESO ou que non é o seu medio, como quen dice, entonces que ten un primeiro contacto. En concreto neste ciclo en cultivos agrícolas, manexo do gando e envasamento de produtos agroalimentarios. Aprendes cousas novas, aprendes a manter cuadras limpias, animales limpos, desinfectar e toda a baña. Desde estos campos onde se cultivan os alimentos que chegan a nosa mesa, os xóvenes estudiantes aprenden técnicas e enfrontan os desafíos que presenta este sector. Entre as instalacións que atopamos no Instituto de Castro, destaca o invernadeiro, no que se levan a cabo as clases prácticas de operacións de preparación do terreo, plantación e sembra de cultivos. A mí o que me gusta é o traballo aquí con eles, pois ver cales son as fases todas para obter un cultivo. Partimos dun cultivo que xa estaba enraizado, unhas leitugas que compramos nunha tenda para poder implantar no suelo e ver o proceso de desenvolvemento delas. Todos aqueles que tiveran interés por estar en contacto co medio natural, pois podían facer estes traballos perfectamente. Una vez rematados estes estudos, os alumnos poderán desenrolar a súa actividade profesional en empresas agropecuarias adicadas a actividades relacionadas co cultivo agrícola e coa gandería productiva. Como ademais na zona onde vivimos hai bastantes explotacións, tanto sobre todo gandeiras, pero tamén agrícolas, pois traballo non lles falta. A veces os alumnos cando entran, pois poden ser un pouco, poden dar traballo, digamos, pero despois cando se van, bótanos en falta, é dicir, inicialmente o mellor é un traballo extra para eles, pero despois sí que aprecian que este que non nos dábamos conta está facendo algo. Ao final, salir para fora, conocer máis granxas sempre aprendes algo. Hai novas cousas que non se fan aquí. Os ciclos de conservación do medio natural e xestión forestal son outras das ofertas que se imparten neste instituto, apostando pola inserción da mocidade no mundo rural e conectalos coa naturaleza. Segundo o Instituto Nacional de Estatística, en toda a provincia hai máis de 2.000 locais de comidas e bebidas, polo que o da hostelería é un dos sectores que máis traballadores demanda.
En Lugo, o IES San Sillao é referente neste sector da hostelería e forma traballadores para poder chegar a traballar en cociñas ou en servizo de sala. Achegámonos agora ás aulas máis doces deste centro. No ciclo medio de panadería, repostaría e confeitaría se introduce o alumnado desde cero neste sector de empresas alimentarias. E vai un pouquiño pois aprendendo os hábitos do oficio, vale, tanto a modo conceptual como procedimental. Lóxicamente é unha parte moi importante práctica, vale? Entón, bueno, pois o alumno a parte de ser algo constructivista, vai pouquiño a pouco desenrolando as habilidades da profesión. O alumnado aprende a manipular os ingredientes de forma correcta para facer diferentes elaboracións e a utilizar a maquinaria necesaria. Unha vez preparadas, emplatan e decoran ditas elaboracións. A parte práctica ten moita importancia neste ciclo, que se combina durante os 2 anos de formación cos coñecementos teóricos. O primeiro curso céntrase nas bases técnicas e teóricas, é dicir, é unha ensinanza propedéutica cara ao segundo curso onde terán que acadar as técnicas máis complexas. Un elemento esencial para adquirir habilidades prácticas é manexar a maquinaria coa que se traballa, algo que os docentes teñen moi presente. Nós temos que adaptarnos o máis posible á realidade empresarial, entón, bueno, pois co tema da digitalización e da nova maquinaria dentro da escola, pois sí que contamos tanto cas máquinas como cos procesos máis máis novos, por dicirlo así. A boa fama da formación que se imparte neste centro no ámbito da hostelería é fundamental para o éxito de convocatoria destes estudos. Este ciclo mantén unha alta demanda desde hai varios anos, xa que pertenece ao sector alimentario, un imprescindible do día a día. A maior parte do alumnado accede a este ciclo sabendo de antemán que é un sector que lle interesa e, por tanto, no que queren profesionalizarse. Principalmente yo elegí este ciclo puesto que a mí me gusta mucho el trabajar con los alimentos, el crear alimentos, por ejemplo tartas, panes, bollería, etcétera, etcétera, y pues es un ciclo que da mucha salida. O obxectivo de todo este proceso é cualificar aos alumnos para poder incorporarse ao mundo laboral unha vez rematados os seus estudos. Temos a sorte de que o alumnado, ao rematar estes estudos e máis durante os mesmos, atopa traballo e o momento. Este ciclo medio é só unha das moitas ofertas formativas do IES San Sillao, no que tamén se imparten diversos ciclos de hostelería con grande demanda, desde básicos a superiores. Para poder desfrutar deses deliciosos manxares en remordementos, non hai máis remedio que facer exercicio, a poder ser dun xeito correcto e seguro. Para iso son necesarios os consellos de profesionais cualificados como os que se forman no ciclo superior de acondicionamento físico. En Lugo estes estudos poden estudarse no Colexio Diocesano San Lorenzo. O ciclo de acondicionamento físico ten como obxectivo dotar ao alumnado dos coñecementos necesarios para preparar programas de adestramento para todo tipo de persoas co fin de mellorar a condición física e, por tanto, a calidade de vida. Esta formación é bastante nova, xa que xorde do desdoble do ciclo de animación sociodeportiva en 2 ramas máis específicas. Lo que tradicionalmente se conocía como TAFAZ ahora mismo ya no existe. Nosotros estamos dando una de las ramas en las que se ha dividido el antiguo TAFAZ y es la de acondicionamiento físico, en donde preparamos a los chicos para poder trabajar como entrenadores en cualquier disciplina dentro de la actividad física. Aínda que a formación tamén conta cunha parte teórica, o alumnado pasa a maioría do tempo nas instalacións deportivas facendo exercicio en rutinas planificadas. Co enfoque desde o noso centro é unha metodoloxía basada nun aprendizaxe significativo e que os alumnos salgan o mellor capacitados para dedicarse a esta profesión. Realmente se tocan todas as ramas, entre ellas está natación o pilates, entre como actividades dirigidas de gimnasio e demás. Os adestramentos que se levan a cabo en diferentes instalacións inclúen exercicios de cardio, de forza e de técnica e tamén actividades en medio acuático, como por exemplo as prácticas de salvamento. Tenemos unas instalaciones impresionantes y para poder sacarle partido a todos los módulos y todos los contenidos que tenemos pues es un lujo. Las empresas conveniadas que nos ayudan un montón con la piscina, con el gimnasio, con las salas de actividades dirigidas. Ademais das instalacións deportivas do seminario, este ciclo tamén conta con outras instalacións no Foros, donde teñen cancha de tenis, piscina e gimnasio para que os seus alumnos podan realizar as súas prácticas. O interesante desta formación reside, por un lado, no elevado número de horas prácticas das que dispón o alumnado,
e por outro, na variedade de saídas profesionais ás que se pode acceder unha vez rematados os estudos. As saídas profesionais que ten este ciclo fundamentalmente sería de monitor en gimnasios, tamén a de preparación física en centros máis enfocados hacia unha atención individualizada ou en pequenos grupos, e despois, por outro lado, como temos algún exalumno, pode montar a súa propia empresa. Saindo o ciclo con unha oferta de traballo na empresa na que fixen as prácticas, pero, bueno, cando tuve que facer o proxecto de empresa, eu só fixen con a idea de querer emprender, e este ano xa decidín emprender, hacer ese paso adiante para emprender o meu negocio aquí en Lugo. Definitivamente, se a actividade física e o deporte son a túa paixón, aquí encontrarás unha moi boa opción para enfocar a túa formación profesional cara a ese campo. Neste repaso por distintas FPs non podía faltar unha mención especial á familia profesional de imaxe e son, porque o alumnado do segundo curso dos ciclos de realización e produción que se imparten no Centro de Formación Audiovisual da Deputación de Lugo fixo posible a elaboración deste informativo, pero Infórmate é soamente unha das prácticas que se fan por parte deste alumnado neste último curso. Televisión, cine, espectáculos, teatro, todas as disciplinas son abarcables para facer as súas prácticas. Pola súa parte, o alumnado de realización encárgase do manexo dos equipamentos, as cámaras, as mesas de son, os programas de edición e deseño, e pola súa parte, produción encárgase da planificación e do xestión da logística. Pero o máis importante de todo é o traballo en equipo, o traballo coordinado, xa que sen ese traballo coordinado entre todo o alumnado non sairían adiante todos eses proxectos. Con isto rematamos. Grazas por vernos.